O programa da Memoria das Mulleres fai 5 anos. O proxecto encara o 2018 centrado en 3 ámbitos: investigación, divulgación e homenaxes. Imos potenciar esas distintas liñas de traballo e imos centrar o esforzo en algúns obxectivos principais. Un deles vai ser a páxina web, é dicir, o resultado final deste ano será a presentación a finais de ano, posiblemente en decembro, da páxina web, que vai ser o grande escaparate de todo o traballo que fixemos ao longo destes anos para visibilizar e dar recoñecemento público a toda esa información en forma de biografías, en forma de reportaxes temáticas, de fotografías, que temos centos de fotografías ou de vídeos tamén que fomos realizando ao longo destes anos. Tamén se potenciará a presenza da muller en espazos públicos. No capítulo de homenaxes este ano vaise centrar en María Vitoria Moreno, na súa faceta como mestra, traductora, escritora e muller comprometida social e políticamente. Nós o que estamos facendo é un pouco un percorrido pola Pontevedra dos afectos de María Vitoria, entrevistando con base, como sempre no meu traballo, na memoria oral, estamos entrevistando a persoas que a quixeron para saber como a lembran esas persoas. De aí sairá unha publicación que verá a luz a finais de abril, principios de maio, donde seguimos un pouco unha pauta que ela mesmo nos deixou como legado. Ela sempre lle decía ao seu alumnado de literatura que esquecesen un pouco a medida da métrica dos versos e que intentanse captar o que os poetas e as poetas querían decir. Eso intentamos nós, non? Ao mesmo tempo estáse levando a cabo un estudo sobre as profesionais das artes vinculadas co Concello de Pontevedra. É un traballo que ao longo do ano se divide en 3 fases e na primeira, o que consiste en elaborar unha listaxe a raíz de publicacións existentes, como o propio catálogo do Griso Violeta, o Dicionario de Mulleres de Aurora Marco, ou incluso a prensa, que será un fondo moi importante, a prensa histórica.